Boas tardes a todos. Non pasaba nada porque perdera un pouco de tempo. Xa teño unha tarxeta amarilla, non pasaba nada pola seguinte. E os visitantes da asociación Long Hope pues estaban pasando o control de seguranza, por eso estaba dándolle aí 30 segundos, que non era para gañar o partido de forma injusta, sino que era para que puderan estar presentes os mariñeiros que nos acompañan. Bueno, nos traemos a unha proposta que na súa formulación é sinxela, no sentido de que queremos un acordo unánime que permita continuar na línea da defensa do que é xusto. E o que é xusto é acompañar, defender e estar o carón de aqueles que foron estafados, que foron ninguneados e, eu digo, directamente roubados polas autoridades noruegas. Como moitos dos que están aquí coñecen, pois estamos a falar de máis de 8.000 mariñeiros galegos que traballaron nos mercantes noruegueses antes do 94 e que o Estado noruego lle se adeveda, porque eu quero referirme así, lle se adeveda máis de 640 millóns de euros, xa que foron obxecto de discriminación por razón da súa orixe, por razón de nacionalidade, e na mentras, en teoría, tiñen os mesmos dereitos que os mariñeiros nacionais deses mercantes, a realidade é que, pese a pagar iguales impostos que os demais mariñeiros, non percibiron ningunha prestación, nin tampouco ningún dos servicios dos que sí se servían os que eran nacionais de Noruega. E tanto así que estes mariñeiros das súas nóminas aportaban preto do 54% do seu salario para construir o estado de benestar noruegués do que eles non se beneficiaban e que ademais logo lles negou unha prestación como pode ser a xubilación. E eles agora non están a pedir que se lles pague esa xubilación, están a pedir simplemente que se retornen os cartos indebidamente cobrados por parte do Estado noruego. E isto non só é que sexa xusto, non só é que sexa unha reclamación que compartimos, sino que o propio Estado noruegués sabe que é así. En dúas comunicacións oficiais do Estado noruego, logo de dúas xuntanzas na que eu tive oportunidade de participar da man destes mariñeiros en Oslo, o Estado noruego non pudo máis que recoñecer que exercera discriminación no respecto destes mariñeiros. E foi incapaz, nesas comunicacións oficiais, de dar ningunha sola razón objetiva para negarlles o dereito. De feito, as comunicacións son o suficientemente ambiguas para deixar claro que o Estado noruego sabe que tenga obriga de pagarles a estes mariñeiros os cartos roubados dos seus salarios. E así, ademais, porque hai antecedentes, non só antecedentes en outros estados, sino que antecedentes ao respecto, por exemplo, dos buzos que traballaron nas plataformas petrolíferas do Mar do Norte, tamén en Noruega, e que acaban de gañar, fai apenas 6 meses, un contencioso legal, polo cual teñen o dereito a recibir esas prestacións. Pero o problema desta situación é que estes mariñeiros levan máis de 20 anos reclamando unha realidade e estuveron sós, non tiveron nin o acompañamento das institucións, nin a comprensión de goberno e, sobre todo, o apoio do goberno. Que tipo de Estado, que tipo de gobernante é aquel que deixa abandonados a 8.000 dos seus frente a un Estado que os estafa? Como se pode cualificar un representante dun goberno que, ante unha injustiza palmaria, recoñecida e, ademais, justificable legalmente, deixa aos seus veciños, as súas veciñas, abandonados fronte a aquel Estado que lles estafou? Quizáis sexa ese goberno que é incapaz de defender os seus simplemente porque é parte dese capitalismo de amiguetes donde os socios non se pelean entre eles, aínda que eso signifique deixar orfos a veciños e veciñas do país galego. E é tanto así que todavía este colectivo non foi nin siquiera recibido polo presidente deste país, por Núñez Feijóo, que ten tempo para todo, absolutamente para todo, menos para recibir a todos aqueles que son masacrados por políticas ou por decisións, como é o caso dos mariñeiros galegos afectados por esta cuestión de Noruega. E tiveron que ser eles, unha vez máis, quenes inician a batalla e quenes están facendo todo o esforzo que deberá facer a Administración.
Tiveron que ser eles, mariñeiros de máis de 70 anos coas súas familias, que nes levan anos e agora, nomeadamente, máis de 6 meses pateándose Europa, pateándose o Estado, pateándose a Galicia, reclamando algo que é de xustiza e que, polo tanto, un goberno serio e responsable tería negociado de forma bilateral e de forma directa co outro Estado implicado, con este caso, o Estado noruegués. Existen novedades neste momento. Existe xa un informe do abogado do Estado que plantexe a posibilidade de que o propio Estado poidera, en algún momento, facerse carga da demanda perante o Tribunal Europeo dos Dereitos Humanos. Existe o compromiso do embaixador de España en Noruega, pero non existe o compromiso nin do Estado, nin moito menos da Xunta de Galicia, que a pesar de ter 3 acordos unánimes deste Parlamento, é incapaz de exercer as súas responsabilidades e defender, e cando menos acompañar, a estes mariñeiros na percura de que se devolvan os seus cartos. Estamos ante o caso das preferentes noruegas. Estamos ante unha nova estafa por parte dun goberno que é incapaz de recoñecer que timou, estafou e roubou aos nosos mariñeiros. E, polo tanto, os que foron estafados, timados e roubados polo goberno noruego precisan dunha acción contundente da Xunta de Galicia e do Estado. Non sei o que pedimos, unha acción bilateral contundente, porque sabemos que é necesaria e que con unha acción simplemente de negociación o Estado noruego está disposto a chegar a un acordo de punto final. Pero que, ademais, de non ser así, o Estado, a Xunta de Galicia deberían de habilitar os mecanismos suficientes para ser capaces de poñer encima da mesa as cantidades necesarias para que estes mariñeiros defendan perante os tribunais noruegos e perante o Tribunal Europeo os seus dereitos. A día de hoxe, o coste desta demanda, fronte aos 400.000 euros que se reclamaban anteriormente para iniciar esta demanda, está en menos de 60.000 euros. Por lo tanto, o Goberno deberá, cando menos, habilitar esas partidas para que poidan facer fronte a unha demanda que nunca debería ter comenzado se tuviéramos un Goberno responsable e un Goberno capaz de defender os seus. Por certo, un Goberno que non ten disposición, un presidente que non ten disposición, segundo diccionario, é un presidente indigno, porque di o diccionario que indigno é aquel que non ten disposición. Por lo tanto, estamos ante un goberno indigno, incapaz de defender aquilo que é xusto como é os seus traballadores do mar perante o Estado noruego. Parece que alguén lle sigue a molestar o que digamos estas cuestións. Ademais disso, cabe recordar que o Estado noruegués ratificou perante Europa a Declaración Europea dos Dereitos Humanos. E esta Declaración Europea, no seu artigo 14, quen recoñece que non se pode discriminar a un traballador por razón de súa orixe e que, polo tanto, os traballadores deben de ter os mesmos dereitos con independencia da súa orixe. E é precisamente aquí onde radica a raíz da xustiza da demanda legal destes mariñeiros. Porque para percibir a pensión se exixía por parte de Noruega que tuvieran residencia en Noruega, na mentres aos noruegos se lles daba pensión a pesar de non ter residencia en Noruega. É dicir, hai hoxe mariñeiros galegos que non recibiron esa pensión, pero en cambio hai mariñeiros noruegueses que tiñan residencia, por exemplo, en Baleares, que sí están a recibir esa pensión. Polo tanto, as súas propias decisións incumplían esa acta e ese acordo dos dereitos humanos europeos. E, por tanto, perante o Tribunal Europeo dos Dereitos Humanos se pode establecer esa demanda. E se pode facer polas dúas vías, a demanda individual de cada un dos mariñeiros, pero tamén a demanda colectiva. E xa existen documentos que recoñecen o Estado español a posibilidade de demandar de forma colectiva, en nome destes mariñeiros, ao goberno noruego por ese incumplimento. Por tanto, hoxe, o único que vimos a pedir é a súa solidaridade, pero sobre todo a presión para que o goberno actúe, para que estableza relacións diplomáticas inmediatas con aqueles que poden tomar decisións, pero sobre todo para que presione. Porque non pode ser solo o colectivo dos 8.000 pensionistas galegos quen presione. Non pode ser solo que a súa capacidade para movilización, a súa tenacidade, a que sosteña este conflicto. Porque se recibiron xa palmaditas na espalda de todos os gobernos, é o momento de, aparte das palmadiñas nas espaldas, recibir o compromiso serio e directo deste goberno.
Y los que tivemos parte o formamos parte de aquella delegación que se entrevistó en Noruega con el gobierno noruego, sabemos que el gobierno noruego está dispuesto a llegar a un acuerdo. Pero para eso necesitamos de otra banda un negociador responsable, un gobierno responsable que sea capaz de acadar ese acuerdo que o que hoy pedimos. Y además, por último, para finalizar, no solo es momento de reclamar o que no se lle pagó a estos trabajadores, sino que también a todos aquellos que se morreron en este empeño y a todos aquellos que pueden morrer antes de que se sucediera el tema. Parece que lo que quiere el gobierno galego es que sea menos su número, porque a su edad significa a cercanía de la muerte. Gracias, y parece Fajardo. Que se xoga siempre con estas cuestiones cuando hablamos de un derecho de los pensionistas galegos y galegas. Señor Fajardo. O que non vale pola mañán, non vale pola tarde. E, polo tanto, con unha segunda chamada a orden, lle retiro o calificativo prohibido por artigo 105 do regulamento desta Cámara. Moitas grazas. Intervención dos grupos parlamentarios.